Chámome David Álvarez Vázquez, estamos no concello de Pantón, na parroquia de Santiago de Cangas. Esta, como podedes ver, é a Ribeira do Cabe, alá temos a Ribeira do Sil e alá temos a Ribeira do Miño, co cal quere dicir que estamos no centro da Ribeira Sacra. Cheguei ao sindicato porque aquí un veciño estuvo traballando nesta organización e, bueno, fixemos a incorporación e fixemos máis cousas e desde aquela pois, estou nesta organización. Pois decidíme incorporar porque a miña avoa jubilouse, nos tiñamos cerca dunha hectárea, fun aumentando, collín viñedos de veciños que, bueno, por edad ou por circunstancias iban quedar ao monte, mas despois eu tamén plantei unhas 2 hectáreas. Estamos agora en 3 hectáreas e media. O ano pasado, por mor dos incendios que houve nesta zona, ardeume media hectárea, que eran xa cachos moi esparcidos e despois non eran meus, bueno, que plantalos era bastante inviable, bueno, reducimos media hectárea. O día de traballo na Ribeira isto é continuo, todos os días. Agora mesmo pois, estamos cos tratamentos fitosanitarios porque estamos entrando na flor, estamos enramando, quitando folleiros, pois ven a vendima, despois da vendima ven a poda, despois volvemos, o sea, isto é un ciclo, isto sempre é o mismo, depende do mes do ano onde esteamos, pero isto é un ciclo, é unha roda dun carro, digamos. Hai un par de anos nesta DO sufrimos unha situación pois, inédita, quedou moita uva sen recoller e nadie o creía. Cando chegamos ao sindicato labrego 2 persoas e lle explicamos este tema, claro, é que nadie nos creía, nin os nosos veciños decían vos estades tolo, que isto non pode pasar, nós expuxemos o problema, máis ou menos o que iba a pasar. O sindicato empezou unha ronda de contactos, que no, tal, pero claro, cada vez que nos acercábamos á vendima, xa os síntomas xa non se podían tapar e que hubo a bodega que máis recollía que xa mandou pois, unha comunicación de que non iba a recoller uvas, xa saltou a lebre, xemos, oye, vai pasar isto. Entonces, desde a organización, seguiuse un procedimento, pois, preguntándolle a Consellería, preguntándolle tal, en teoría que non había problema, que éramos uns alarmistas, que tal, pero uns meses antes da vendima, a bodega máis grande mandou un comunicado de que non iba a recoller uva. Aí xa foi cando saltaron todas as alarmas e xa, bueno, xa saltou todo e a xente xa se diu conta do que realmente estaba pasando, pero isto xa se vía vir, xa che digo, desde principios de ano desa vendima. E non vos preocupedes, que se vai pagar un precio xusto, que non vai quedar unha uva sen recoller. Eso non pasou. O sindicato foi o único que estuvo aí ao lado dos viticultores, porque cando fixemos aquelas manifestacións no Consello Regulador, despois fomos a Lugo, ofrecéusenos pois deixar as manifestacións e sentarnos nunha mesa, o cal nós creemos que era auga de borralla, como se demostrou, e pagamos as consecuencias non estando nesa mesa, pero demostrouse que esta organización está ao lado das persoas que traballan na Ribeira Sacra, que viven do viño. Estamos pagando as consecuencias dos viticultores que se permitiu que as bodegas tuveran o seu propio viñedo e grandes extensións de viñedo, plantando non só as bodegas, tamén outra xente, plantando viñedo onde nunca foi viñedo. Entón, claro, agora o viticultor, digamos que non ten ese peso importante como tiña hai 20 anos. Estamos atravesando unha época un pouco complexa porque parece ser que a demanda baixou, hai demasiada oferta, entonces, bueno, a nivel mundial estamos atravesando por un momento bastante complexo. Viticultores profesionales somos 4 ou 5, e despois está a xente que o ten como segunda actividade. Casi todo o viñedo está en maus de bodegas, a oferta estáse regulando gracias ao abandono de viñedo. Vamos entrar no patrimonio da humanidade, isto ten moito tirón de turismo. O que eu non entendo que sí, que houbera un pouco de baixón, pero non entendo como pasamos de vender 4 millóns de botellas a creo que non dar vendido 1 ou 2 millóns de botellas. Temos que
estudiar onde fallamos e poñernos as pilas. Eu creo que co sindicato que hasta agora o fixo, estuvo sempre ao lado dos viticultores, é moito de agradecer, porque foi a única organización que sí que de verdad estuvo ao lado dos viticultores da Ribeira Sacra.